quero divorcio. E que levamos 17 anos casados e nunca tivemos problema ningún. Se eches unha madeira sen ter o certificado de que era índigo. Estou prometido o certificado. Pero ti está. Ala, secuestrado, xa está. Esa parte chica é unha solución. Modesto, está secuestrado. Quén? Eu. Vouche dicir nada máis tres cousas. Payaso. Alabaro. ¡Parro! ¡Dáñeme secuestrado! Na, Eduardo, que está enredando coa nena, sí. ¡Policía! ¡Socorro! ¡No me toques, eh! ¿Serios son os teus cuñados? Sí. Un millón de euros, na man. Tracatrá. Os cartos non se rouban. Dille, Moraima. O cartón non é roba. Pero que carajo... Sente, está todo. É vostede aquí na empresa que me enseñou. Que é o vicepresidente ou o seu director ou... Cuñado.